que lle quero sacar lustre. Se queres do ron, sí, sempre ronroneando. Señor, que traballiños de mano. Ai, colle esa lei. Sobe con xeito. Oye, o escudo. Se me deixas en dirixir o cotarro a min, ia sacarlle lustro o seu pelexo onde botou o de lamas. Já escoitamos. Parece que o tal Gabriel, home cabal, onde os haxa, deu en remexer na mama dos castelos para mirar e atopar tesouros varios. E o señor e os seus lacaios de noite foron buscalo, para saber se o que atopou paga a pena. Fixeronlle como o gato, deitaron o panza arriba e meterono nun saco, rematando a melodía. Medio morto ou morto enteiro, debeu chegar a San Paio, pois de Lamas ao castelo hai un treito do hai unha longa camiñada. A rapaza, namorada, soñando está o día enteiro. O martiño da súa alma leva nos seus pensamentos. Non os camiños claros.